Na regata 50 aniversario do Club Náutico e Deportivo de Ribeira, clasificatoria da clase Optimis, tomaron parte uns 150 regatistas, chegados dende diferentes clubs de toda Galicia, as verdadeiras promesas da vela galega. En categoría masculina o triunfo foi para Fernando González, do Real Club Náutico da Coruña, que se impuxo ao vigués Paco Riveras e o regatista local Bruno Iglesias. A campioa feminina da cita foi Carolina Comesaña, do Club Marítimo de Canido, sexta na clasificación xeral. O triunfo na categoría sub-13 masculina foi para Luis Wigner e a feminina para Laura Pérez. No grupo prata a vitoria foi para Carmen Bermejo, do Náutico da Coruña, seguida de Enzo Ferrón, do Náutico de Ribeira, e Sara Reboredo, do Náutico de Vigo. Desta regata saiu tamén a primeira convocatoria para realizar os adestramentos no Centro de Tecnificación de Vilagarcía, regatistas que representarán a Galicia nas vindeiras competicións nacionais. A entrega de premios contou coa presenza do presidente do Club Náutico de Ribeira, José Luis Torres Colomer, de Manuel Villaverde, presidente da Real Federación Galega de Vela, e a tenente de alcalde de Ribeira, María San Pedro, así como tamén o empresario e mecenas da proba, Ramiro Carregal.